poñer a muleta. Que tal? Moito monólogo e a miña sección, que onde está? Non A contaba, miña non eras ti ahora. No, era eu, que puño facer a sección que xa 2 programas se levamos sin facela. Non sei que a ver, tú irás. Se non pico lle corro do coche, marcho pa... Bueno, é verdad, non sei se vestes o Land Rover estas 2 semanas. Dani, que é este ser humano que está aquí diante, aplauso. A ver, el teóricamente ten unha sección que se chama Chorar a Cangas. Correcto. Pero non pideche facer nunca. Non está a sección de momento ainda, non. Entón agora queres te asegurar de que vas facer. No, pero me molestar tampouquiño para que entendes. Este coche teu? En principio, sí. É un coche de flipao total. É un pouco bacanero. Esos asientos de chúpame la punta, para que? Que teño, os asientos. Pero que eso é piel. No, non creo que sea piel, será desta... Pégase chucú Vejana. aí, sudas aí. Sí, eso é hombre. verdad, no verá algo, sí. Sí, no verá. Levas atrás na bandexa a Kleenex. Non hai de... No, monetero, sí. Non é o monetero, cleans e toallitas. Pero este é o teu de verdad. É o meu de verdad, sí. Vou quitar o contacto, senón igual. Igual explota todo. Pero te lo preparado para... No, para que? Preparado, pois o mismo que faz tú, fago, pero co pé izquierdo. Pero é automático, este é automático. Sí, claro, hombre, senón se me puña a embragar, cuidado, iba boa cosa. Iba che bonito, xa entraba aí de frente. No, pero vamos a ver. Oh, no, séntate, a ver se che quedou ocupado aí. Pero é automático, quer decir, non ten embrague, ten freno e acelerador. Sí, bueno, yo cambio de marchas, pero así, embrague. Pero tú falo co pé esquerdo. Eu, como se tú aceleras co pé izquierdo. Eso se te colle tráfico, pápate. No. No. É que teño eu. Pero pode. Claro, pode. Home, hai casos máis extremos, pero no meu caso podo. Igual pensás que levaba o invento da NASA ou algo así. Pero tú estás seguro que eso é legal? Sí. Claro, Home, a ti se vais do coche, se dices, home, por favor, mire como estou. Yo que levar boletas. Claro, non hai problema. E vas facer a sección así de pé? En principio, que unha silla non me viña mal, Tú mira que a última vez estuve aquí non fixeche sección porque estaba o xuiz Teín Correcto. que lle pedimos a ver se movió os fíos para que che deran a prótesis. Ao final vai haber que chamar a Mancio Ortega e listo. Entón, que queres facer? Home, eu a poder ser a sección. Pero se faz a sección así de pé, vaime dar... Séntame nun lado, calquera. Tráedelle unha silla ou Mire, se me está rayando o coche, cuidado, aí esos días míos. Aí esos días míos. Armar cardarmaos todos por aí. Ah, mira, isto é moi importante. O sea, a compañía de seguros do outro, a prótese non xa pagou, pero o coche pagou. No, non foi... Pájaro! Sí ou non? Sí, bueno. Vale. Prioridades. Son prioridades, sabes? Al final... Esto é moi importante, deixar que por se anda local por igual, non pode ser. Pero ahora, en serio, para outra alguna vez tráfico te vai echar un problema ou non? Nunca na vida. No, por un tráfico moitas veces, pero o problema non. No, tú está todo correcto. Está todo legal. correcto. Vale, Está todo perfecto. cerra. Vale. Temos silla? Ah, ves, unha silla, sí, ves. Aí aquí. Sete. Tú mentras Acércame, por favor. non che pa... No, estou ben. Bonito era que caeres. Bueno, Dani ten unha sección que se chama Chorar a Cangas. Chorar a Cangas tiña unha música ou non? Tiña, sí, Pero hoxe a banda non están ben, Non están ben hoxe. Queredes facer a música da sección? Por favor. Venga. Chorar a Cangas, con Dani Carrera. Tampoco me gusta. No. No. No, tampoco me gusta porque... A chorar a Cangas. Fixen mala aposta. A chorar a Cangas. Ben, di que sí. Vale, a sección básase, a ver se o digo ben, en que tú eres unha persona das que ten máis dolor de España, tes ese título. Non sei se justamente, pero o segundo, terceiro. Como vas de dolor estes días? Este día sorprendentemente ben. Bueno, do meu sábado e ao domingo. Oxe ben. Non sei que tampouco é... E entonces a sección é un pouco, hai xente que se queixa sin ter motivo, non? Correcto, moito. Como pode haber xente ahora nosa no público aí que se queixa, que teña dolor, pois xa quedaron todos jodidos, ou chupo, calar a boca, vou calar a boca. Vale, veña, pois arranca a sección. Arrancamos. Eu vexo desde aquí, desde dentro. Hai que meter uns chollos, uns vídeos. Como os choios, fala técnicamente, como... Bueno, a ver, o como técnico uns tampouco choios. son moito. Uns chollos. Sí, vale. Hai vídeos. Hai vídeos. E o primer vídeo que é? O primeiro vídeo era... Alguén que se queixa, me imagino. Si, alguén que se queixa... Bueno, por unha tontería, vémoslo ahora se queres. Vémoslo. Veña, Pero a ver unha de que tontería se- grande. A ver de que se queixa.
Pero ya con la edad que tengo, hija mía, si ya no puedo tomarme un vino, no puedo fumar, ni tengo nada, pues la verdad, mejor que me entierren ya de una vez. Pero de que se queixaba, señora? De non poder fumar, basicamente, ni beber. Ana Terrazas. Sí, é que, a ver, tú ponte na tesitura dela, sabes? Ir ao médico que terá o sal, o azúcar, que máis é malo. Os dulces, os tal... E claro, ven o goberno e quita de fumar e xa... No, a señora pide que enterren, non? Sí, Dixo eso, non? sí, enterre, sí, A señora... Pero que veña aquí e enterrámola en directo, aquí, eso é bonito tamén, non? Pero isto creo que era polo tema das terrazas, non? Sí. A ver, eu creo que o vídeo a mellor podería resumir si no bebo ni fumo, non? Para que vivir? Pero é que eu creo porque hai como un real decreto que están mirando aí unha lei para prohibir fumar nas terrazas. Sí. Entón aí xa se acaba o mundo. O outro é igual, pero o de fumar e tal, ya unha cunca de viño tamén. Tú sabes cando penso que se pode acabar o mundo? Penso eu, que non falta moito. Claro, podría- Cando no WhatsApp, sabes que no WhatsApp a veces salche un contacto e pon en línea. Sí. Quer dicir que está en línea. Sí. Cando poña en línea con quen? Sí, igual se acaba, olvida todos. Sabes que Igual se poña con acaba. quen está aí. É moi probable, exactamente. Oh, a señora queixase porque quere fumar nas terrazas. Quero fumar, además se tío, dime, claro, non podo nin beber algo, nin fumar, nin teño nada, dixo despois, hoxe nin teño nada, non sei a que se refería, pero supoño que... E soñei no eu, ou tú hai moitos anos contarasme que un dos cirujanos que te operou contouche, si fumaras, non hoberas sí, sobre... sí. Non hoberas, como foi? Moitas veces, solo que fumara un paquete de tabaco ou bebera un cubato algo disso que non houbera salido para diante. Non houbera Non aguantado houbera superado nin as pulmón, operacións. nada. Pero ahora xe podes fumar, ahora é total que mache dá. Podes Sí, fumar. é pouco que me queda, ese non hai Ahora caso. non te vas a operar máis, non? Ui, sabe Dios, as que me quedan, bueno. Sí, claro, non está libre. Isto non está... É como de miña nai, que teñes unha desgracia e non se evita outra Correcto, que non veña por outro evito. lado. Se fora así, eu estaba xa O galego apurado. sempre pensando en Sempre, positivo, sempre. sempre. Vale, que máis? Que máis temos? Que máis temos? Temos máis vídeos. A veña, Quero ver xente outros queixándose. dous, xente queixando. É todo a De que se temática vai é toda queixar igual. este? Este é que non sei puxarmo noutro orden que non tiña, pero bueno, si este queixarase ou de que Galicia hai moito cambio de clima ou... Bueno, é un dos tres, é igual ese. Veña. Vai. Vexo que estás moi preparada. A do pulpo. No, depois hai unha Non do pulpo, pasa nada, pero non podo pois dicir é, nada. sí, o non programa, non vai podo mal, vai dicir mal nada. e listo, Se e che dáse digo- pa diante. Se che digo que outros que eche do pulpo xa desgranan moita parte da trama, Veña, sabes? dállelo. Vámonos ver de que se queixa este. Viene uno de la ciudad y se espera encontrar un pulpo gallego y me encuentro un pulpo de Huelva. ¿Y por qué no es pulpo gallego? Yo vengo de Madrid a posta y espero encontrarme un pulpo gallego. No, si malo no está, joder, pero es que este pulpo te lo puedes comer en Madrid. Aquí lo único gallego que hay es la elaboración. Ojo, que está bueno, que está tierno, que está sabroso. ¿Pane gallego? Bueno, menos mal. Hostia. Cuidado. Está cabreado porque non era pulpo gallego. Sí. Está moi cabreado, ademais. Claro. Eu, de feito, eu falei con Aurora, que a pulpeira, que era... Isto foi no San Froilán. Isto era no San Froilán. San Froilán. Falei e chamei a Aurora, sabes o que me dixo que me quedou moi... Era na pulpería da Aurora. Era. Foi no San Froilán, sí. Quedou moi gramado que di, eso é como se vas a Madrid e pides peixe solo do Manzanares. Díxeme eso. Xa. Exactamente o mismo. Porque ele quería pulpo gallego. Quería pulpo E gallego. deron ao mellor marroquí. O Marrocos... No, de Huelva, falan ao de Huelva. A de Huelva. Sí. Pois é raro que posteriormente veselle que poñedo vídeo, veselle que entende, veselle que entende de pulpo. Viene uno de la ciudad y se espera No encontrar ves? un pulpo gallego. Porque a cara y de me chipirón que encuentro ten, un pulpo gallego. eso ¿Y por qué no es entende de pulpo gallego? seguro. Yo vengo de Velo. Madrid a posta y espero encontrarme un cabrioso, pulpo tío, gallego. No, Cabrioso, si malo no estaba- está, joder, pero es que este pulpo te lo puedes comer en Madrid. Aquí lo único gallego que hay es la elaboración. Ojo, que está bueno, que está tierno, que está sabroso. ¿Pane gallego? Bueno, menos mal. Hostia. Aí dixo ojo que está bueno porque alguén lle ofreceu unha sorte. Sí, pero dicho tamén... Sí, eso dixo, ojo, Sí. ojo que... Xa andaban. Pero fíxate ao final do vídeo que quero romper o pan e nin dá rompido o pan. Non dá roto o pan. pan. Non dá, non é xente de cá. E eu tiño a solución para isto, que é ferlle un DNI aos pulpos, a mellor. Como? Un DNI aos pulpos. DNI. Ah, o Denis. Era algo raro, non, claro. Pero ahora xa sabe todo o mundo que non hai pulpo galego para todos. Entón, que hai que Xa collelo, sabe, hai hai que moita collelo demanda e fora. pouca oferta, sí. Claro, pulpo de... Cando haxe pulpo de piscifactoría, Bueno, sí. aí é onde haberá. Vale, xa está. No, ainda hai outro, por Dios. vale, Metemos os que quieras, sí, non hai problema. É que eu recordo, dixen antes, eu vou vestido así porque é para o primeiro sketch da Vale, noite. estabas ahora traballando aquí. Estou ahora mismo Depois traballando. estabas no ensayo. Ahora mismo estamos en Vale. directo Ah, ou parecido. Vale, perfecto. Vale, Vale. sí, vale, perfecto. Sí, tranquilidade. Ahora estou pensando eu, claro, e tú a outra zapatilla que fas con ela? Tío, guardar na casa. É que llevo fervor a tirar. A ver, supónse que eu Claro, teria que andar con prótesis, teria que andar con as dúas zapatillas, pero unha solo.
É diseñado do pueblo, ali en Cartella se me vendía unha zapatilla ao daño. O sea, tú compras as zapatillas e outra deixala ali. Está guardiña nova. A outra está nova. Outra está nova de paquete. Porque poñer a outra dese pé... As pantufas igual, sí. Se unhas pantufas así algo floxas, sí que fago, Floxas, moi floxas, sabes? De que se queixa este? Este queixa do clima de Galicia. Ah. Bueno, Pero é galego ou non? Porque o en galego... principio non. Chove que chove, No, se no, chove. en principio non é gallego. Xa verás tú. Entón, como é o galego, non? O galego dice, mira que bon día fai hoxe, e dices, cala que dices que mañá xe chove. Sabes? Eu sei cando van os cambios de tempo polo dolor. 2 ou 3 días antes xa o noto. Falas en serio? Te lo juro. Home, a ver, eu calquera persona doente de algo nota É moito. que eu nunca creí neso. Por qué? Eso de que a xente di unos osos, noto que vai cambiar o tempo. Non sei, eu noto no corpo en general. Din que por baixar de presión, subidas, non sei. Pero tú como- nótalo? Noto, verdade. Perdón, eu noto. En toda a parte baixa do muñón. Muñón, nalga, parte Pero baixa que da espalda. notas dolor? Non, teño moito máis dolor cando hai cambio de tempo, sabes? Cando cambio de tempo, teño moitísimo. Pero, José Pon- María, hombre, tempo, aquí hai ¿no? cambio de tempo cada 2 Xa días. sei, pero xa, tengo que ir para Alicante como van os jubilados. Pero de momento ainda Pero tú notas dolor e dices, mañá chove. No, a ver, tampouco digo eso por xa mellor é dolor de outra cousa. Pero en principio, 2 días antes de cambiar o tempo, en principio noto moito máis dolor. Noto moito máis, é un Canto cuidado. dolor tería Santiago Pemán, entón, porque Sí, ele moitísimo, cambiaba de tempo seguido. Eu nunca creí neso, pero... Por qué? Sí, é verdade, é verídico, funciona. Este queixe do tempo? Que dices do tempo de Madrid, dos cambios de tempo, ya esa cousa. Vámonos a ver. En general. Se supone que yo tengo que andar por aquí. En plan, estamos en julio. En julio. Es que no entiendo nada. Pero es que además el tiempo es rarísimo. Porque ayer mismo hacía un calor que te cagas. Y hoy mira. Cuidado, cuidado. Movida, Está máis delicado, A máis, abro comillas. Ao principio do vídeo dice, se supone que tengo que andar por aquí. Coño, Claro. tú que podes, tira para diante, sabes? A él chamoulle moita atención que onte facía sol Correcto. e hoxe chova. Sí, chamoulle El moita pensou que había que dar un margen de 3 ou Sí. 4 días. No, para avisar. Os sanitarios paran de traballar, Claro. este cambio de tempo. Sí. Este chaval, verémolo en breve, leva moi boa carreira, veselle? Leva bastante boa. Verémolo en 2 ou 3 anos aparcando o coche na rampa do muelle cando suba a marea. Seguro. Sí, seguramente. Eu teño unha teoría con este rapaz. Unha teoría, teoría sí. tes? A teoría é que se este rapaz sale fora non se molla. Pero sabes por qué? Porque tú vixes o peinado que ten. Ten como outro faldor de cubierta, ten como un canón aquí, e claro, se agua ou bate baixo ou vai pola cubierta para atrás. Non sei que lle mollará, pero non se... Mira, velo o lero que ten aquí. Cuidado, moita, Non se vai mollar nunca. Pero fixo ben, porque o chaval é guapo, vese que é guapo, e dixo, como podo estropear un pouco? Vou cortar o pelo mal. Foi á peluquería e dixo, cortádemo mal. Cortádemo mal porque non... Levase así ahora, a xente nova. Estou pode ter 15 anos, entre 15 e 35. Levase moito ahora. Xa estaría... Bueno, home, se queres seguimos falando un pouquinho máis. Ahora roubolle tempo aos outros, sabes? Ahora seguimos falando se queres. Non hai problema ningún. Ahora media horiña de sesión xa está. E tú ahora tes quitar o coche, tú? Para atrás. Quítalo tú para atrás? Sí. Vale, vale. Quero quitar tú. No, eu Dios non no podo. libre. Dios no libre. Bueno, eu non podo. Os pedales están igual. Sí, está igual, sí. No, Solo quer decir, non cambiache o pedal do acelerador para a esquerda, no. que é o que debías facer. Sí, bueno, pero de momento ainda non. De momento ainda non está cambiado. Xente nova. Eres un fenómeno, moitas gracias. Ahora Moitas sí que gracias, supo que gracias pagas. a vos. Aplauso grande Gracias. para Dani.